Hola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade, a súa cita en Canal Rías Baixas con toda a actualidade do sector vitivinícola. Estamos a piques de comezar este novo programa, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A Consellería do Medio Rural destinará no ano 2020 4,2 millóns de euros ao sector vitivinícola galego. Esta contía está incluída nos orzamentos presentados pola Xunta para o vindeiro ano e irá destinada a mellorar as instalacións de elaboración e comercialización dos viños e tamén a poñer en marcha plans de promoción e comercialización en terceiros países. A Consellería do Medio Rural disporá en 2020 dun orzamento de preto de 540 millóns de euros, o que supón un incremento do 4,16% respecto ao exercicio de 2019. O rural galego, a Consellería de Medio Rural, pola súa banda, disporá en 2020 dun orzamento que se achega aos 540 millóns de euros, é dicir, un incremento do 4,16% supón máis de 21 millóns de euros. Polo tanto, e de xeito porcentual, aumenta máis o noso orzamento que o orzamento total. Unha nova mostra da importancia que a Xunta de Galicia de Alberto Núñez Feijóo lle dá ao medio rural. Por poñer en contraste, estas contas superan nun 20% as do ano 2015. Segundo o conselleiro, son tres as pezas que conformarán o rural do futuro, baseado na prevención, na recuperación e na calidade, co obxectivo de facelo un lugar cobizado para vivir, rendible e seguro. Estas serán as prioridades do seu departamento. Prevención, recuperación e calidade. E tres conceptos incardinados entre sí. Prevención, recuperación e calidade. Son tres elementos que xa o saben vostedes, utilizo en cada discurso, en cada reunión, en cada comparecencia no Parlamento, en cada tuit ou post de Facebook, en cada imaxe de Instagram, en cada rolda de prensa. Son tres elementos que marcan, xa están marcando toda a estratexia da Consellería de Medio Rural. E é certo que este ano fixemos importantes avances nos tres eidos, que estamos a desenvolver, e é motivo de satisfacción máis polo miúdo do que incluso nós esperábamos, e que se irán fructificando en 2020 e aínda máis alá. E estes orzamentos que hoxe presento están encamiñados na súa totalidade a acadar estes fins, co único obxectivo de facer do rural un lugar cobizado para vivir, rendible e seguro. Debullando a pata da calidade, o titular de Medio Rural incidiu en que no ano 2020 vai ser o da consolidación da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, Agacal. Nesta liña destacou que os seus orzamentos medrarán case un 15% e servirán para impulsar accións de promoción, iniciativas relacionadas co I+D+I e reforzar o apoio ás denominacións de orixe e indicacións xeográficas protexidas. Neste aspecto, José González explicou que unha das partidas máis relevantes dos orzamentos será a destinada ás axudas para o sector agroindustrial, para o que se destinarán 17 millóns de euros para realizar unha convocatoria plurianual de axudas por un importe total previsto de 26 millóns de euros, ao engadir anualidades do 2021 e do 2022. Ademais, fixo especial énfase no apoio ao sector vitivinícola, para o que o seu departamento destinará 4,2 millóns de euros co obxecto de mellorar instalacións de elaboración e comercialización e poñer a andar medidas de promoción en terceiros países. En relación con este eido, a maiores da posta en marcha da estratexa de dinamización económica, territorial e turística das comarcas vitivinícolas de Galicia, resaltou tamén o inicio da actualización do rexistro vitícola de Galicia, no que se investirán 916.000 euros entre este ano e o que vén. Noutra das pezas que conforman os orzamentos, a da recuperación, o conselleiro anunciou que a futura lei de recuperación e posta en valor das terras agrarias que está elaborando a Consellería do Medio Rural xunto co Grupo Parlamentario Popular entrará na Cámara ao longo do mes de novembro. Outro dos fitos que marca estes orzamentos é o da recuperación de terras agrarias. Esta é unha política que terá respaldo legal, coa futura Lei de recuperación e posta en valor das terras agrarias, cuxo borrador xa está percorrendo os pasos oportunos para ter entrada neste Parlamento o mes que vén. Sí, en novembro. Sí, unha lei na que o Grupo Popular leva traballando un ano, pero feita por todos, e o saben. Nesta lei as mellores mentes participaron, colaboraron e opinaron, sen importar a ideoloxía, sen importar as cores. Só foron relevantes dous elementos: amar o rural galego e ter grandes coñecementos no eido. E digo isto porque, ademais, a lei é froito das reflexións que se fixeron polos comparecentes na Comisión de Estudio do ano 2018 e que se recolleron nas recomendacións 71 e 83, as que falan de mobilización e as que falan de ordenación do territorio. Por certo, unhas recomendacións que se aprobaron por todos os grupos parlamentarios que existían na Cámara naquel momento. Nesta liña da recuperación, o titular de Medio Rural avanzou que os orzamentos para impulsar proxectos de mobilidade de terras e aldeas modelo vanse duplicar ata chegar aos 4,5 millóns de euros, coa finalidade de recuperar áreas en desuso, poñéndoas a producir para sacarlle rendibilidade económica, axudando ao tempo a previr incendios. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A ruta do viño Rías Baixas promocionouse en Madrid a comezos desta semana, fíxoo no marco dun workshop organizado por Enoturismo Galicia na capital española. Alí tamén estiveron presentes as outras catro rutas do viño galegas. O enoturismo galego conquistou Madrid esta semana. A marca Enoturismo Galicia presentou na capital do estado a oferta enogastronómica das cinco rutas do viño galegas. Fíxoo no marco dun workshop organizado polo Clúster Turismo de Galicia. Pues el balance es muy positivo. Como sabéis, gracias al Clúster de Turismo de Galicia, hace 4 años creamos una marca paraguas, una marca que aglutinase toda la oferta enoturística que había en toda la comunidad nuestra, ¿no? En donde están albergadas las 5 rutas del vino. Durante estos primeros años hemos intentado hacer acciones de promoción dentro del territorio, incluso algunas campañas de marketing, pero entendíamos que ya era necesario salir a vender a Madrid con este workshop donde han estado presentes 25 empresas, una misión de 25 diferentes empresas de las diferentes rutas del vino de Galicia, y también los técnicos de las rutas hemos estado también apoyando a esas empresas y también vendiendo el destino en general. A ruta do viño Rías Baixas estivo representada por 10 empresas que presentaron nesta cita gran parte da súa oferta. Este workshop ofreció infinidad de posibilidades, ¿no? De bodegas con espacios muy amplios para ofertar esas opciones de turismo de MICE, de eventos, de bodas y demás, que está tanto en auge en nuestro territorio, pero desde luego a bodegas más tradicionales, pazos con las opciones de camelias, alojamientos con spas, bodegas más pequeñas pero con un valor añadido espectacular. Yo creo que la oferta fue muy completa, fueron 10 socios y la ruta estuvo para complementar esa oferta que no pudo asistir, ¿no? Para también hablar de esos socios que no estaban en esa ruta, pero también son importantes el trabajo que están haciendo en nuestro territorio, y también para vender destino, ¿no? Para vender Rías Baixas en conjunto. Se oferta todo tipo de actividades enoturísticas, enogastronómicas. Nuestro eje central es el mundo del vino, efectivamente, la gastronomía va muy ligada a esta oferta que hacen las diferentes rutas, pero también en esos workshops se encuentran alojamientos, opciones de turismo rural, empresas de ocio, guías oficiales, alojamientos con opciones de termalismo, como es en el caso de Orense, de la ruta do Ribeiro. La verdad es que yo creo que es una oferta global, muy potente y muy atractiva para esas agencias que tienen en un mismo día, en un mismo evento, ¿no?, la opción de conocer de lleno la oferta enogastronómica que hai en Galicia. O evento foi tamén un éxito de público. Polo workshop pasaron preto dun centenar de axencias e profesionais interesados en coñecer máis de preto a oferta enoturística das rutas galegas. La sensación es muy positiva, han asistido casi un centenar de agencias de viajes, algún tour operador, agencias centradas en MICE, en viajes de incentivos. Yo creo que la oferta es interesante, yo creo que está muy bien ejecutada por las diferentes rutas y por las diferentes ofertas que ofrecen nuestros socios, y yo creo que es muy positivo. Es poner en contacto, ¿no?, esas empresas comercializadoras de experiencias turísticas y en concreto muchas interesadas en enoturismo, y que a partir de estas reuniones, de ese traspaso de tarjetas, se puedan hacer efectivo, esos viajes, o que puedan incluir dentro de esos viajes a Galicia la opción del enoturismo, que yo creo que siempre suma y es un valor añadido que tenemos y muchas todavía no nos conocen, ¿no? Ese era el objetivo de salir, de mostrar nuestras cartas, de ver la oferta tan maravillosa que tenemos y de darles la opción de que incluyesen en esos paquetes la oferta enogastronómica. Esta é a primeira acción deste tipo que realiza Enoturismo Galicia e un paso máis nas campañas promocionais que levan anos poñendo en marcha no territorio galego. Madrid preséntase como un importante mercado potencial, de aí que fora a cidade escollida. Había que salir fuera, ¿no? Y la verdad es que los datos que recibimos, en nuestro caso en Rías Baixas, del perfil del enoturista o la procedencia de la gente que viene aquí, que de perfil nacional, mayoritariamente es Madrid, ¿no? Un gran porcentaje es Madrid. Entonces entendíamos que, bueno, pues nuestra puesta de largo fuera de Galicia debía ser Madrid. La idea es repetirlo en años posteriores, bueno, intentando conseguir esa ayuda del clúster de turismo, que entiendo que es una apuesta firme en pro de esta forma de turismo tan en alza, y la idea es, bueno, seguir repitiéndolo en otros territorios de España. Ademais, a oferta das cinco rutas do viño galegas non deixou a ninguén indiferente. Voltaron a casa coa sensación do traballo ben feito, captando a atención dos profesionais madrileños do turismo. La gente se quedó impresionada, ¿no? Se quedó impresionada de la campaña que hemos hecho, de la seriedad y del bien hacer de todas estas empresas. Contamos con la asistencia de todos los presidentes de las rutas, que mayoritariamente son presidentes de los consejos reguladores. Estuvo el presidente del clúster, quien alabó esta propuesta nacida de las propias rutas, ¿no?, de esa necesidad de juntarnos y sumar y salir a vender, ¿no?, este producto desestacionalizador y en alza, y también contamos con la asistencia del director general de Turismo de la Comunidad de Madrid, que también alabó nuestra propuesta y con la idea de que esto no quede en una única iniciativa, sino que volvamos también a Madrid otra vez. Dende a ruta do viño Rías Baixas valoraron de xeito moi positivo este tipo de accións conxuntas co resto de asociacións, presentando baixo un paraugas global a oferta galega. Yo creo que lo interesante de esta marca es que estamos juntas todo Galicia, las cinco rutas, nos apoyamos desde hace ya 4 años. Yo creo que esas sinergias son fundamentales porque yo creo que sumar siempre es positivo, y si queremos colocar a Galicia en el mapa español como referente en enoturismo, era importantísimo que no saliésemos las rutas de forma independiente, ¿no? Que fuésemos las cinco en grupo, ¿no? Y esa es la idea de todas las rutas, también de todos los consejos reguladores que nos apoyan, la idea de ofrecer a nivel nacional e internacional toda la oferta en conjunto. A intención é que este tipo de accións teñan continuidade e que se poidan realizar noutras zonas do territorio. Os Rías Baixas maridan á perfección co outono. Iso é o que nos pretende demostrar a adega Mar de Frades cunha nova actividade que propoñen tanto para esta fin de semana como para a vindeira. Nela os protagonistas serán a súa finca, Finca Baliñas, os cogumelos e os viños elaborados por esta adega. Mar de Frades pon en marcha unha actividade para mergullar os seus viños no outono. A adega propón unha visita especial ás súas instalacións, na que se contará con especialistas sobre os cogumelos que crecen nesta estación en Finca Baliñas, ao redor da adega. Con la llegada del otoño buscábamos hacer alguna actividad especial, diferente y que estuviese asociado con nuestros productos de esta estación, que fundamentalmente son las castañas y las setas. Estando en Finca Baliñas, en lo alto de la montaña y rodeada de montes que muchos de nuestros cazadores utilizan para cazar, hemos pensado que una actividad excelente sería salir a dar un paseo y buscar setas que después podamos maridar con nuestros vinos Mar de Frades. A intención é descubrir dende outra perspectiva a terra onde nace Mar de Frades, ademais de gozar dunha maridaxe de cogumelos cos viños da adega. A visita celebrarase os días 2 e 9 de novembro nas instalacións de Meis e incluirá un paseo guiado co equipamento necesario. Comienza lo primero con una breve explicación de la actividad que vamos a realizar, situación de dónde estamos y de qué montes son los que vamos a visitar. Y después, una vez que ya tengamos todas las botas puestas y que estemos dispuestos a salir, saldremos a dar una vuelta no solo por la viña, sino que atravesaremos diferentes montes comunales de aquí, del Monte Baliñas. Durante este paseo, encontraremos setas comestibles, no comestibles, venenosas, diferentes setas, unas las conoceremos, otras no las conoceremos, pero nos acompañará la Asociación Cantarela de Villagarcía, que será la que, una vez que ya tengamos en el cesto todas nuestras setas, nos vaya explicando y nos dé una masterclass de cuáles son las más ricas, las más sabrosas, las venenosas, las aprovechables y las que no lo son tanto. Xa de volta á adega entrarán en xogo os viños de Mar de Frades. Alí demostrarán a sú versatilidade maridando cos cogumelos recollidos. Tendremos nuestro tiempo de explicaciones concretas sobre la tipología de setas existentes y las que hemos recolectado, y a partir de ahí las cocinaremos para poder maridarlas con nuestros vinos. Sí, es un maridaje atrevido el pensar en un vino blanco fresco que pueda maridar con estas setas, y nosotros hemos querido darle una diferencia o un atrevimiento más, que es el buscar la madurez de los vinos. Por tanto, los vamos a maridar con vinos de añadas anteriores, vinos que están en nuestros cementerios y que también en ese momento, en función de las setas que tengamos en la cesta, elegiremos unas añadas u otras. El perfil de madurez, de crianza, de que ya veamos un estado de vinos potentes, armados y sobre todo superlongevos, es lo que nos va a ayudar a acompañar todas las setas que todavía no sabemos cuáles serán. O custo é de 35 euros por persoa e é preciso reservar a actividade a través do teléfono ou do email da adega. Das raíces ao mar non é a primeira experiencia que organiza Mar de Frades, que realiza unha aposta decidida polo enoturismo. Sí, es importante mantener siempre la llama, el saber que tenemos muchos tipos de turistas. Tenemos un turismo más estacional en la que nos orientamos hacia la gente que nos visita de fuera, y ahora en lo que nos estamos centrando es en los turistas, nosotros mismos, los gallegos, los turistas de fin de semana que se mueven, hacen un corto recorrido para tener nuevas experiencias o nuevas sensaciones y hacerles vibrar con nuestras actividades. Esta actividade non é a única novidade que Mar de Frades ten preparada para os seus clientes. De cara á campaña de Nadal sacarán unha edición especial dos seus viños coa colaboración de dúas importantes diseñadoras a nivel estatal, Ágata Ruiz de la Prada e Cosima Ramírez. Mar de Frades, como bodega innovadora, atractiva, en la que se quiere asociar con el arte, con la innovación y sobre todo con el estilo, llevamos unos años trabajando con colaboradores, con artistas, con diseñadores que quieran interpretar nuestra botella. Nuestra botella es algo icónico que lleva nuestro nombre ahora mismo grabado y a través de nuestra imagen, nuestra alma y nuestra sensibilidad hacia los mares, hacia el Atlántico y hacia Rías Baixas, queremos darle esa oportunidad a un diseñador. En este caso, pues no solo tenemos un diseñador, sino que son dos diseñadoras. Hemos elegido a Ágata Ruiz de la Prada y a su hija Cosima como nuevo valor dentro del diseño español actual del siglo XXI. Elas son as responsables destas especiais botellas de Mar de Frades, que reinterpretan ata levalas ata o seu territorio. La propuesta no puede ser de otra forma que colorida. Los colores de Ágata y Cosima son muy vibrantes, al igual que nuestro vino. Eso fue lo que hizo conseguir la fusión entre el vino y el diseño. Y también quedan patentes tanto sus corazones como las estrellas que ellas saben interpretar con los brillos, colores y luz que le han aportado a nuestra botella. A edición especial de Mar de Frades estará á venda a partir do 1 de novembro. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Tempo agora para máis información na sección das breves. En 4 días esgotáronse as 100 prazas dispoñibles para participar nunha nova edición da Cata Amateur a Cegas da Ruta do Viño Rías Baixas, que se celebrará o 17 de novembro con motivo do Día Europeo do Enoturismo no Castelo de Soutomayor. Segundo apuntan dende a Deputación de Pontevedra, que apoia a actividade da Ruta do Viño Rías Baixas, será un día para poñer en valor os nosos exquisitos viños, o noso produto, a nosa cultura e tamén para facelo nun espazo tan ideal como é o castelo, que é un orgullo para todas as pontevedresas e os pontevedreses. A cata a cegas, na que novamente serán protagonistas os viños Rías Baixas, comezará ás 11 da mañá e contará con dúas partes. En primeiro lugar, o sommelier Nacho Costolla guiará as persoas participantes na cata dos 5 primeiros viños, explicando os principais detalles no que as e os asistentes deberán focalizar a súa atención. Posteriormente, as persoas participantes terán que agudizar os seus sentidos porque comezará a cata na que dos 5 viños degustados inicialmente presentaranse 3 que serán os que o público deberá acertar a cegas. Para as persoas gañadoras haberá un premio dunha estancia en establececementos adscritos á Ruta do Viño e tamén un sorteo de lotes de bodegas de Ruta do Viño Rías Baixas. A actividade compleméntase cunha visita previa e por libre ao Castelo de Soutomayor ás 10 da mañá. Ademais, a xornada contará con música en directo e unha vez rematada a actividade da cata e coñecidas as persoas gañadoras, terá lugar unha degustación de produtos galegos como conservas ou embutidos, elaborados principalmente por empresas radicadas na provincia. O Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia e a Asociación da Repostaría Tradicional de Melide, Melide Terra Doce, ofreceron o pasado venres unha completa cata maridaxe na Viñoteca Ribeirao. A sesión con prazas limitadas contou coa asistencia dunha quincena de persoas interesadas en coñecer máis detalles sobre os destilados galegos con selo de calidade e orixe e as súas posibles combinacións coas sobremesas típicas da zona. A enóloga Sonia Otero encargouse de dirixir a cata comentada dos 6 augardentes e licores tradicionais de Galicia degustados nesta sesión. Estes foron dúas augardentes de bagazo de Galicia con base de variedade de uva albariña e mencía, bagazo de Galicia envellecido, augardente de ervas de Galicia, licor de ervas de Galicia e licor café de Galicia. As persoas asistentes sorprendéronse coa ampla variedade de produtos amparados dispoñibles no mercado, así como coa diversidade de matices que se poden detectar en cada un deles. Tras unhas breves explicacións presentación sobre as características diferenciadoras dos destilados galegos con selo de calidade e orixe, Sonia Otero introduciu ás persoas asistentes na idoneidade de maridar os doces típicos da comarca Melida coas augardentes e licores tradicionais de Galicia. Así, os melindres combináronse coa augardente de ervas de Galicia, os ricos co licor café de Galicia e os almendrados co bagazo de Galicia envellecido. Neste sentido, tamén a vocal do Consello Regulador animou ao público participante a consumir produtos de proximidade e con todas as garantías, á vez que lembrou a importancia de consumir destilados debidamente etiquetados. A cata maridaxe tamén incluíu unha degustación de sobremesas entre cuxos ingredientes se incluíron as augardentes e licores tradicionais de Galicia. Esta parte da sesión correu a cargo do presidente da Asociación Melide Terra Doce, Alberto Rodríguez. El deleitou ás persoas asistentes con tres deliciosas e sorprendentes sobremesas. Pra a primeira, utilizou como base o amendoado Melidaos que combinou cunha mousse de chocolate e unha xelatina de licor de ervas de Galicia. A segunda proposta foi unha adaptación do tradicional babá, ofrecendo un biscoito bébedo de bagazo de Galicia envellecido recheo con crema pasteleira sobre unha cama de terra de melindre. A terceira das sobremesas supuxo unha reinterpretación do canelé de Bordeaux, típica elaboración de pastelería francesa que se adaptou aos augardentes e licores tradicionais de Galicia. Deste xeito degustouse o canelé con bagazo de Galicia envellecido recheo de xelatina de licor café de Galicia. As valoracións do público asistente realizadas a través das enquisas apuntaron un alto nivel de satisfacción con esta actividade tan completa. Do mesmo xeito, os prescritores que participaron nesta cata maridaxe aseguraron que a sesión lles serviu para aprender máis detalles sobre os destilados galegos con selo de calidade e orixe, uns coñecementos que aplicarán á hora de asesorar a súa clientela para consumir este tipo de produtos. Unha iniciativa na que participaron 17 grupos de investigación de 10 países europeos propón realizar unha base de datos na que se inclúan variedades de vide antigas, raras ou pouco coñecidas e en vías de extinción, aínda cultivadas por algunhas adegas. Considéranse variedades minoritarias aquelas que ocupan menos do 0,02% da superficie total de viñedo dun país. A pesares de que todas elas consérvanse en coleccións vivas de distintas institucións científicas, non é suficiente para evitar a súa desaparición. A proposta incide en que o máis eficaz para preservar este material único é que forma parte do patrimonio agrario e cultural de distintas zonas europeas e que as adegas aposten polo cultivo destas variedades e elaboren con elas viños especiais e de alta calidade. É condición imprescindible para a inclusión neste rexistro dunha destas variedades e a adega que estea cultivando que un grupo de investigación especializado na caracterización de variedades da vide garanta a identidade varietal e a existencia do seu cultivo nos viñedos da adega en cuestión. As adegas rexistradas poderían utilizar un selo distintivo que as identifique como conservadoras de algunha destas variedades minoritarias. Da man da Misión Biolóxica de Galicia CSIC entraron en On Farm da DO Rías Baixas as adegas Pazo de Galegos coa variedade Cascón, Terras Gauda con Caíño Blanco e Loureiro Blanco, Valmiñor con Castañal e Caíño Tinto e Viña Moraima con Ratiño. On Farm foi presentada por primeira vez no 12º International Conference on Grapevine Breeding and Genetics, que tivo lugar en Burdeos en xullo de 2018 e que se reflectiu recentemente na revista científica Acta Horticulturae, figurando como coautores científicos de Albania, Austria, Francia Croacia, Alemaña, Italia, Portugal, Serbia, Montenegro e España. Esta iniciativa lembra que este tipo de variedades de vide representan un enorme valor con respecto ao patrimonio agrario e cultural, á adaptación ás condicións ecolóxicas, a diversificación de produtos e a comercialización de especialidades con maior beneficio económico. Accións todas elas incluídas entre os obxectivos de desenvolvemento sustentable establecidos pola Comunidade Mundial para erradicar a pobreza, protexer o planeta e asegurar a prosperidade para todos como parte dunha nova axenda de desenvolvemento sustentable. E ata aquí chegou a edición de Orixe e Calidade desta semana. Pasen un bo día festivo e nós vémonos a vindeira semana, o vindeiro xoves, como sempre, con máis actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Sexan felices. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.